Bueno, hoxe traémosvos a actividade que non pode faltar en ningunha escola. Soache ben, estás interesado? Pois lembra darlle a suscribir que aquí estamos esperando por ti. A actividade que non pode faltar é, sen dúbida, o calendario galego de Advento. Aquí vedes unha árbore de Nadal decorada con distintas bolas e cada unha destas bolas ten unha actividade diferente para desenvolver o día do número que ten indicado. Temos tantas bolas como días quedan de clase, xa non queda nada. No calendario galego de Advento deste ano temos tamén distintas actividades. Algunhas levan a adiviñas que están publicadas no noso Instagram, outras que vos levan a trabalinguas que están publicadas tamén no noso Instagram, película en galego, etc. Non vos perdades as actualizacións que facemos dende o Instagram tamén, porque ali imos colgar o primeiro material que podedes ver para utilizar xa o venres, que é o día 1 de decembro. E a partir de aí teredes que seguirnos tanto en Instagram como en YouTube para ter acceso aos novos materiais que vos dispoñemos ou os consellos que vos ofrecemos sobre outras páxinas que publican cousas interesantes. Rematamos con isto, espero vervos para a semana e espero que vos guste moito o calendario de Advento, que o vostedes e que os vosos nenos disfruten falando galego nas aulas.